O Goberno presionan o Executivo. La historia Os socios do Goberno presionan ao Executivo tras a imputación de Zapatero. A vicepresidenta segunda, Yolanda Díaz, reclama que o expresidente dea explicacións canto antes. Faino o día que o exministro de Transportes, José Luis Ábalos, apunta directamente a Zapatero. Asegura que o saltou para interceder persoalmente polo rescate de Plus Ultra. Galicia e as Canarias reclamanlle ao Goberno central que convoque xa o concurso que permitirá instalar parque de eólica mariña na costa atlántica. Tamén lle reclaman que reúna canto antes as comunidades para falar de financiamento autonómico. Din que o modelo proposto pola Moncloa prexudica os seus territorios ao non ter en conta factores como a dispersión da poboación. Italianas de nacemento pasaron de medio de transporte obreiro nos anos 50 a icona da moda xuvenil e símbolo de estilo e mobilidade. As antiguas lambretas e as súas eternas rivais, as Vespas, son agora vehículos clásicos de dúas rodas que levantan paixóns entre os amantes dos cambios de marchas manuais e as liñas estilizadas. Comezamos, boas noites. A medida que avanza a investigación na Audiencia Nacional a José Luis Rodríguez Zapatero, os socios de Goberno mudan a súa posición. Logo do bloqueo das súas contas bancarias e as das súas fillas, o socio de coalición presiona para que o expresidente ofreza explicacións. Tamén outros aliados, como o PNV, endurecen a súa liña co PSOE. Os axentes da UDEF seguen analizando toda a información incautada nos rexistros do martes, incluídos o móvil da secretaria de Zapatero e o contido dunha caixa forte que abriron no seu despacho. Nas últimas horas, o xuíz bloqueoulle 490.000 euros. Eses serían os cartos que lle pagou a empresa do seu amigo Julio Martínez. Transferiullos a unha conta que o político comparte coa súa muller, en a que toda a trama chegou a ingresar 1,5 millón de euros, segundo o auto. O maxistrado tamén bloqueou contas das fillas de Zapatero. Outra das sociedades que se investiga pagoulles máis de 500.000 sen ter apenas ingresos. Estamos en un momento inicial, embrionario, de simples indicios. O PSOE mantén a súa confianza en Zapatero. Yo estoy absolutamente convencido de que Zapatero ni es un corrupto ni se ha corrompido. Mientras no se me demuestre lo contrario, con pruebas. Pero o socio de Goberno mete presión. Creo que el señor Zapatero tiene que dar explicaciones y darlas de manera rápida. Tamén aliados como PNV agardan pola declaración de Zapatero nos xulgados. Lo que me preocupa es que el gobierno español se despiste y que no atienda los compromisos que tenemos pactados. O PP, pola súa parte, leva o tema a Bruselas. Es muy grave lo que se está viviendo en este país y desde luego el Partido Popular no se va a quedar de brazos cruzados. E pedironlle á Comisión Europea que investigue o rescate de Plus Ultra.
O exministro de Transportes, José Luis Ábalos, desmárcase do rescate da aerolínea Plus Ultra. Ábalos asegura que nunca foi consultado sobre ese rescate e sinala directamente a Zapatero. Di que o expresidente o saltou para abordar a operación directamente co secretario de Estado de Transportes. Desde o cárcere, nunha entrevista con Televisión Española, Ábalos denunciou un dobre raseiro ao comparar o seu caso co apoio que o PSOE lle brinda a Zapatero. España contribuirá con 50 millóns de euros para a compra de armamento aos Estados Unidos. Anunciou o ministro de Exteriores durante un cumio da OTAN en Suecia, marcado pola decisión de Trump de enviar 5.000 soldados a Polonia. O ministro español de Exteriores defendeu no cumio da OTAN que España é un socio fiable e ante os reproches pola súa menor contribución anunciou un investimento extraordinario para mercar armamento estadounidense. España ha comprometido 50 millones de euros nuevos extras al mecanismo PURL para garantizar la defensa ucraniana. O anuncio responde á petición previa do secretario xeral da OTAN, Mark Rutte, pero o cumio de Suecia estivo tamén marcado pola decisión de Trump de enviar 5.000 soldados a Polonia, despois de anunciar que retiraba ese dispositivo e ordenaba a saída de 5.000 de Alemanha. O secretario de Estado estadounidense negou que os movementos de tropas en Europa sexan unha medida punitiva, senón que responden a ter que atender outros compromisos globais. A OTAN asume que os Estados Unidos irán reducindo a súa presenza en Europa, pero pide previsibilidade. O Fondo Monetario Internacional pídelle a España que elimine as rebaixas fiscais á enerxía. Son as medidas que aprobou o Goberno para paliar os efectos da guerra de Irán e que axudaron a conter a suba dos carburantes e da luz. No Fondo Monetario alertan sobre o elevado custo para as arcas públicas e din que só debería manterse se empeora moito o escenario económico e sempre limitados aos colectivos máis vulnerables. No Goberno din que estas medidas están sendo moi eficaces para conter os prezos e que agora, cando rematen, en xuño, decidirán se mantelas ou non en función da inflación. Veremos con respecto a las medidas cuál es la situación cuando tengamos que tomar la decisión de renovarlas. Sabe que están en vigor hasta finales de junio. Lo que es importante señalar también, y pensando en la inflación, es el impacto que han tenido ya de responder, en este caso, aliviando el impacto sobre los combustibles, sobre el precio de los combustibles para los españoles. Galicia e Canarias piden ao Goberno que convoque xa o concurso para impulsar a eólica mariña e que reúna canto antes as comunidades para falar de financiamento autonómico. Ana Carpintero. Visita institucional do presidente Alfonso Rueda ás Canarias con protagonismo para asuntos económicos comuns. A Xunta e o Goberno canario din que o modelo de financiamento autonómico proposto por Moncloa prexudica os seus territorios ao non ter en conta a insularidade e a dispersión da poboación. Alfonso Rueda e o vicepresidente canario apuran tamén o Goberno central para que convoque xa o proceso que permitirá instalar eólicos mariños na costa atlántica. Galicia e Canarias serían as primeiras comunidades en España en instalar eólica mariña, unha enerxía clave, din os seus gobernos, para diversificar a industria dos dous territorios. La oportunidad que supone para Galicia debe ser aprovechada y creo que ya hemos perdido demasiado tiempo, por lo tanto creo que hay que decirle al Gobierno central, a los ministerios correspondientes, que este tema hay que ponerlo en marcha cuanto antes. Somos las dos únicas comunidades autónomas que estamos en la parrilla de salida, que estamos dispuestos a poder llevar a cabo esa gran inversión. Demanda común tamén para que o Goberno debata con todas as comunidades un novo modelo de financiamento, no que reclamarán que se atenda ás necesidades de Canarias e Galicia. La insularidad y la dispersión de la población son dos aspectos que a nosotros nos afecta y mucho. Los problemas judiciales del señor Sánchez y de todo lo que le rodea no pueden obviar ni atrasar nuevamente algo tan importante como hablar de financiación y que se tengan en cuenta nuestras especiales condiciones. Alfonso Rueda visitou tamén a Casa de Galicia nas Palmas, que acaba de recibir a Medalla de Ouro das Canarias polo labor social que fai con familias vulnerables da illa. O aeroporto de Santiago reabrirá o próximo xoves tras as obras de renovación da pista de aterraxe. Esta fin de semana, a AENA levará a cabo voos de calibración para axustar os novos sistemas. Patricia Vilar.
Sí, o aeroporto Rosalía de Castro encara a fase final das obras e volverá a estar operativo o próximo xoves, que é día 28, rematada a renovación e o asfaltado da pista e tamén as melloras na iluminación e na sinalización. Os traballos céntranse agora na verificación dos novos equipos e dos novos sistemas instalados antes da reapertura do tráfico aéreo. De feito, esta fin de semana, este aeroporto de Lavacolla recibirá 2 voos de calibración nos que se vai medir e axustar o funcionamento dos novos sistemas de asistencia a aterraxe cando as condicións de visibilidade sexan escasas. Este aeroporto leva pechado dende o pasado 23 de abril e durante este período levouse a cabo a fase máis complexa das obras de renovación da pista na que se investiron case 27 millóns de euros. Grazas, Patricia. E o Concello de Ourense terá orzamentos no prazo dun mes se non se presenta unha moción de censura contra Gonzalo Pérez Jácome. Os presupostos elévanse a 123 millóns de euros e serán efectivos nun mes se BNG, Partido Socialista e Partido Popular non artellan unha alternativa. Piden 4 anos e medio de prisión e 6 anos de inhabilitación para a concelleira de Seguridade de Vigo polo caso Saltamontes. É o que reclaman as acusacións particulares que piden a mesma pena pro dono da atracción. Apuntan que o propietario instalou os saltamontes sen autorización e que a concelleira non tomou medidas para precintala. As acusacións particulares solicitan que os condenen por homicidio por imprudencia grave e por lesións. No accidente morreu un home e a súa moza quedou ferida despois de saír despedida un brazo da atracción. E a xuíza de Ponteareas decretou o ingreso en prisión provisional e sen fianza pro home das Neves que agrediu a súa exparella tras arrancar a pulseira de control telemático. Está acusado Andrea de homicidio en grao de tentativa. Si, o Tribunal de Instancia de Ponteareas decretou para este home, como ben dis, prisión provisional comunicada e sen fianza por uns feitos que aconteceron este pasado mércores. Foi cando rompeu a pulseira telemática, incumpriu a orde de afastamento e foi ata a vivenda da súa exmuller para agredila cun coitelo. Nese momento foi a filla de ambos os dous a que se interpuxo entre eles para defender a súa nai e a que quedou ferida de xeito leve tras esta agresión. Agora o home está sendo investigado por varios delitos, entre eles homicidio en grao de tentativa, danos e lesións e incumprimento reiterado de medidas cautelares. Grazas, Andrea. E un motorista faleceu este serán nunha colisión cun coche en San Sadurniño. A vítima saiu despedida tralo impacto. Os sanitarios que acudiron a prestarlle auxilio só puideron confirmar o seu falecemento. A Policía Nacional investiga as circunstancias da morte do home que apareceu aboiando a unha milla da Torre de Hércules, na Coruña. Tamén traballa na identificación do cadáver, que levaba un traxe de neopreno. Foi un pesqueiro que enviou o corpo cando andaba pola zona. O corpo foi recuperado por unha lancha de gardacostas e posteriormente trasladado ao Porto de Oza por unha patrulleira da Garda Civil que o puxo á disposición da autoridade xudicial. En Brión, gardouse este mediodía un minuto de silencio en memoria da nena de 2 anos que faleceu dentro dun coche, esquecida polo seu pai. Os veciños quixeron amosar tamén deste xeito a solidariedade ca familia no segundo día de loito oficial decretado no Concello. Identifican o home que lle prendeu lume a un camión onde vivía un ocupa no Porto de Ribeira. Foi posible grazas a un vídeo que colgou supostamente el mesmo nas redes. O camión leva anos aparcado ali, embargado por Facenda. Porquería de xente son. A saber como arde toda anda. Había sospeitas e confírmanse. É o momento en que lle prenden lume ao camión que ardeu no Porto de Ribeira. Mira, tan ricamente, ves? Agora colledes. Moisés, San Pedro, Gómez. No vídeo colgado en redes identificase un delincuente reincidente da vila que en todos coñecen e que hai un par de anos xa lle prendera lume a unha casa. Coméntase pero son ruxe que tiveron a discusión co senegalés que fixo da cabina o seu fogar. O movimento víase. Viñan a pillar porque o tío sei que pasaba material e cosas desas. A porta do camión aberta, tal como se ve nos primeiros vídeos, foi o primeiro indicio que fixo saltar a lebre. Se dice que lle botaron un produto deses acelerante, xa ti que prendes, vai... Entendes? O certo é que o lume prendeu nun visto e non visto e nuns minutos a cabina quedou envolta polas lapas. A nosa chegada ali o que vemos é que está o incendio xa desarrollado, que está ardendo toda a cabeza da tractora, están ardendo os tanques de combustible. Hai roupa acumulada e enseres acumulados dentro
da cabina desa cabeza tractora, pero non localizamos a ninguna persoa. O camión levaba anos embargado por Facenda. Do senegalés que vivía ali un home de preto de 50 anos que andivera no mar non se volveu saber. Unha operación policial desartella en Huelva unha das redes máis activas de apoio loxístico ás narcolanchas que realizan o transporte de droga desde Marrocos ata as nosas costas, ata costas españolas. Os axentes detiveron 4 persoas e incautáronse nesta operación de 800 garrafas con 20.000 litros de combustible cun valor aproximado no mercado de 160.000 euros. Ademais, requisaron 2 embarcacións e 2 furgonetas de carga. Sanidade revisa o protocolo de antivirus e autoriza que os 13 españois que seguen ingresados no Gómez Ulla de Madrid como contactos do único positivo poidan gardar cuarentena nas súas casas. Será a partir do 7 de xuño. Iso sí, terán que permanecer illados no domicilio e serán examinados diariamente. O novo protocolo non cambia nada para o único positivo ingresado no Gómez Ulla, que seguirá na unidade de illamento do hospital ata a súa recuperación clínica. Pero os outros 13 ingresados poderán pasar os últimos 14 días de corentena na súa casa, sempre cando se manteñan as súas condicións actuais. Han tenido una segunda prueba negativa, con lo cual, bueno, pues ya han podido salir de sus habitaciones y compartir las zonas comunes, y esperemos que las siguientes pruebas y las PCR sigan siendo negativas para que, bueno, podamos ir dando pasos y que puedan llegar a tener una cuarentena domiciliaria. Unha vez no domicilio terán que seguir confinados nun cuarto ata cumprir os 42 días de illamento e deberán pasar 2 controis diarios de temperatura e confirmar que non teñen ningún síntoma. A medida tamén se aplicará para as 2 mulleres que están ingresadas en Barcelona e Alacante por estar en contacto cunha das falecidas por antivirus. A Organización Mundial da Saúde eleva a 12 os casos confirmados vinculados ao gromo do barco Ondius, tras sumar un novo positivo nos Países Baixos. Seguro que o notaron, hoxe os termómetros marcaron as temperaturas máis altas no que vai deste ano 2026, sobre todo no interior da comunidade. Ademais, unha calor con moito bochorno. Ourense rexistrou a máxima con 35 graus na capital e tamén noutras localidades da provincia. Na de Lugo, na provincia de Lugo, chegou os 34 graus que houbo en Monforte e xa pola tarde as treboadas caeron na zona oriental da provincia de norte a sur. Teñen despois toda a información, como sempre, cos compañeiros do tempo. Nesta semana que cumpriu 100 anos, visitamos unha veciña de Ames moi querida na localidade. Agricultora, poeta e mesmo actriz, a vida de Filomena Fraga é a dunha muller comprometida ca igualdade e o galeguismo. Eu son feliz pola familia que me tocou. A reina Sofía, con ser a reina, na coidan as súas fillas. E a min si. Nunha época na que ás mulleres pouco se lles permitía soñar, Filomena Fraga rompeu máis dun teito de cristal. A súa vida como testemuño dunha xeración protagonizou o documental Señora D. Gustaríame ser periodista, gustaríame ser pintora, a min gustaríame ser tantas cousas e non pude ser ninguna. A súa traxectoria é a dunha muller labrega comprometida coa igualdade, coa educación e co rural. O seu libro A Cancela, escrito en galego, vai pola segunda edición. A min gustame o galego, que nós somos galegos, e a min gustame que perdure o galego. Fun sempre unha persona moi inquieta, que non sei nada, pero son moi amiga de saber. Gustaríame saber. Non tuve oportunidade, pero gustábame saber. Tivo 5 fillos, dos que viven 3, 8 netos e 4 bisnetos. Na parroquia de Agrón, en Ames, recibe estes días nos que cumpriu 100 anos o cariño da veciñanza e de todo o concello. Xa me di un neto, tú nunca te vas a morir, abuela, porque para cada enfermedad tienes un tratamiento. É verdade, estou tomando 13 pastillas. A exposición Seoane Reencontrado descobre máis de 50 óleos que levaban unha década sen ver a luz. A mostra fai un percorrido pola evolución do artista a través de pezas menos coñecidas que reflicten a riqueza da súa linguaxe pictórica.
Desde os primeiros pasos como pintor ata unha creación con trazos sintéticos, pasando por unha nova forma de tratar a perspectiva. A Fundación Luis Seoane manterá a exposición ata maio do 2027 para celebrar os 30 anos desde a súa creación. Milleiros de fieis celebran hoxe o Día de Santa Rita, a relixiosa agostiña de orixe italiana, coñecida como a patroa dos imposibles. Unha festividade que inunda de rosas as redes sociais e unha virxe que conta cunha especial devoción en Vilagarcía de Arousa. Rosas no inverno da montaña italiana no século XIV e dai que sempre a acompañen. 300 anos despois, a fama de facilitadora de imposibles chegou a Vilagarcía co convento de Vistalegre, dono da imaxe que aínda se venera hoxe en día. É moi querida, apreciase moito, Santa Ritiña. O que lle pedín hace 30 anos cumpleuse. O 22 de maio, aniversario do pasamento, sae en procesión no acto principal da festa relixiosa, a que acoden milleiros de persoas que piden, agradecen e bendicen rosas para atraer sorte e saúde todo o ano. Ante todo, salud. Para que te ayude a probar, ¿verdad?, en el cole. Que fila aí, larga, para atrás. Todos os anos está isto a tope. A trasfega de misas, festa celta, xogos e compras abre o apetito e os postos están preparados para 3 días de celebración. Para eso estamos nós aquí. Pulpo, churrasco, polo picantón, criollos. O que máis se vende aquí son corpiños de cera. Todas as pastas que fan as nosas monxas do convento de Santa Rita. Xogar nos xogos de madeira. Hoxe vai haber moita máis xente incluso que o sábado á tarde ou domingo. Somos de Pontevedra. Ah, vides de Pontevedra? Sí, e en lá nos aldea hai outra Santa Rita. Pero temos máis devoción a esta. Que che parece? Parece imposible tanta devoción, pero, segundo a tradición, nada o é para a santa italiana filla adoptiva Arousá. E coincidindo con este Día de Santa Rita, un gandeiro do Irixo levou unha boa sorpresa. Nacéronlle 4 cabritos nun só parto. Xa lles puxo o nome da santa a 2 crías, a Rita e a Margarita. Hola, a ver como andan eses pequechos. As remuiñadas onde a súa nai non parece que estas cabriñas teñan 24 horas escasas de vida. Según estaba chegando ao establo xa escoito os pequenos e imagineime, pois eso, que habría 2 ou como moito, non? E a sorpresa foi que vexo un terceiro. E depois miro para unha esquina e vexo un cuarto e digo eu, non me lo puedo creer. Rita? Son todas femias e xa teñen nome. Hoxe é Día de Santa Rita, entonces Margarita e Rita son 2 en honor a Santa, e despois a nai chamase Brisela e unha vai ser Bríxida e a outra vai ser Brétema. Juan Manuel non é gandeiro de profesión, pero ten un rabaño de 20 cabras, son as que se encargan de manter limpa a aldea. Vamos. Gústame moito o mundo rural, non? Creo que se houvese un rabaño de cabras en cada pueblo, no verao non íbamos ter o problema que todos os anos temos de incendios. Amante dos animais, tamén ten cans, gatos, ovellas, gansos e vacas. Asegura que son a mellor compañía. Como cada venres aquí na Galega temos unha cita ca alegría incomparable do luar. Hola, compañeiros. ¿Qué tal, compañeros? Hola, aquí Pablo. estamos. Mira, nun programa no que se vai dar cita Silvia Pantoja, Marcos Pereiro que vai cantar por Juan Luis Guerra, a Orquestra Os Magos, os recanteiros que buscan clasificación para a próxima fase. Sí, todo moi ben e todo moi bonito. Correcto. Pero aquí a noticia é que hoxe vamos partir un coche a metade a machadas. Ai, Oye, ben. a machadas, non hai nin trampa ni cartón. Un experto que parte coches a machadas. Hai que Non ver o se lugar esta movan. noite, que temos moi boa música e moita alegría. Se son amantes das motocicletas clásicas como a Vespa ou como a Lambreta, teñen unha cita esta fin de semana en Verín. Máis dun 100 destes vehículos participan nunha concentración que retoma este ano un circuito de habilidades que xa se celebraba nos anos 60. Estivemos cos seus organizadores para gozar dunhas motos cunha estética que non pasa de moda. Foi pouco antes do 2010 cando un grupo de amigos puxo en marcha o Vespa Club Verín. Foron as motos o seu nexo de unión, pero non calquera moto. Son unha prenda da sociedade de toda a vida. Eso por un lado. Despois tes que pensar que existen moitas marcas de motos
pero quizá o círculo social que ten a marca Vespa institucionalmente ou socialmente o que se ve das Vespas non se ve con outra marca. Miguel e seu irmán coleccionan e restauran vespas e lambretas, todas con matrícula de Ourense. A máis antiga data de 1953. E conseguilas non sempre sinxelo, sobre todo os modelos máis antigos ou os que tiñan unha menor tirada en fábrica. Estas dúas lambretas concretamente tardamos casi 4 anos en conseguilas. Esta era un desguace de coches, unha recollida dun coche, no mesmo garaxe que estaba o coche estaba a moto. Entón avisáronos de que había entrado unha lambreta nese desguace, apareceu un venres a mañá e o sábado a mañá estábamos recollendo nós. Tiña moitas novias xa. Todas funcionan, en todas teñen a documentación en regra. Chegaron a ter na colección 100 de vespas e lambretas, pero acordaron que eran demasiadas e quedaron finalmente en 17. Teñen modelos do 1953, do 56 con faro baixo, unha Sport especial, un modelo moi raro dos anos 60 destinado ao mercado americano. As máis modernas son de mediados dos 80. Elas mesmos encárganse de arranxalas. Existen restauracións de motos de diferentes épocas da vida, eu teño motos máis vellas que a min. E a día de hoxe ves a xente maior en Vespas e ves a xente nova en Vespas. A concentración celébrase esta fin de semana en Verín co Campeonato Nacional de Gincana como grande novidade nesta edición. Hiya, Bobby. Hi, Ken. You want to go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic. Como esquecer unha das cancións máis pegañentas dos 90, que ademais foi recuperada polo éxito mundial que foi a película de Barbie. Pois chega o momento de dicirlles adeus a Aqua, o grupo danés que tocou o ceo con este tema que rachou as pistas de baile de todo o mundo. Foron 30 anos de carreira musical, deixan un feixe de himnos e un legado estético inesquecible. Que teñan unha boa fin de semana, quedan con eles.